minutos sobre as 11 da mañá e un anaquiño en nada entrevista no noso Facebook, redes sociais, falando co fundador de Fórmula Quinta. Cuidado, E agora imos falar con... estamos no Ecuador da legislatura, estamos con sempre o Concello de Ames e a actualidade, e imos falar co seu alcalde, con Blas García, que xa nos visita, xa está nos nosos estudios. Blas, moi bo día, benvido a este estudio novamente. Hola, bo día. Bueno, en nada damos un repaso, se lle parece, os temas que teño por aquí anotados, que penso que son pois os máis recentes, pero antes estamos na metade da legislatura. Unha legislatura que se iniciou querendo gobernar en solitario, non como outras ocasións vimos no Concello de Ames coa presenza dos nacionalistas, que moitas veces outros concellos tamén están emulando isto, e máis, en Brión houve un pacto non de goberno, pero sí de estabilidade entre o PSOE e o PP. Que balance fai do político e do que se poido facer nestes dous primeiros anos de legislatura, alcalde? Pois un balance de moitísimo traballo. Levamos 2 anos de intenso traballo, ademais con un grupo de goberno donde varios dos concelleiros e concelleiras eran novos, non tiñan experiencia de xestión, co cal dificulta aínda máis, non? Pero, bueno, decidimos arriscarnos e botar a andar en solitario porque xa tiñamos experiencia de 2 mandatos anteriores onde gobernáramos co BNG e tamén con Podemos, e preferimos facelo solo nesta ocasión, respaldados ademais pola unanimidade, pola maioría dos concelleiros e concelleiras do goberno, pero tamén polos compañeiros e compañeiras do Partido Socialista de Ames, donde trasladamos a nosa proposta e foi aceptada por maioría, non? E moito traballo, a verdade é que moito traballo. Ames é un concello grande, un concello agora mesmo con máis de 33.000 habitantes, donde temos políticas moi novidosas que temos que seguir mantendo e queremos seguir mantendo, como é a conciliación, como é o de árbores, de bombeiras, de prevención de incendios, pero tamén empezamos a desenvolver políticas novas, non? Como o tema da política enerxética coa creación das comunidades enerxéticas, e outras actividades pois que foron moi importantes, non? Para nós neste mandato é moi importante sobre todo a vivenda e, creo que fixemos unha boa xestión negociando por un lado coa Xunta de Galicia para a cesión desas parcelas en Milladoiro e a posibilidade de construir máis de 220 vivendas, pero tamén co traballo que se fixo en Bertamiráns e en Milladoiro tamén de axuda a promotores que querían e queren construir no noso concello, pois coa resolución non fai moito en Bertamiráns de casi 100 vivendas de protección, de promoción privada, e seguimos traballando neste tema. Unha primeira fase de todas estas vivendas xa están en marcha, non? Xa se anunciou hai escasos días. Sí, unhas xa están en marcha, algunhas delas xa están empezando a meter a maquinaria. Xa se estaba construindo, ademais, é fácil ir a Bertamiráns e ver como se está construindo no entorno do paseo fluvial, pero tamén ir a Bertamirán ou ir a Miradoiro e ver xa as vivendas que ademais tiveran un problema co promotor inicialmente para poder ocupalas por un tema de permisos de Naturgy, que nós ademais desde o Concello lle axudamos e falamos con industria para resolvelos canto antes e que xa están vivindo nelas, non? O sea, o noso Concello é un Concello que afortunadamente sigue medrando, non é a tónica xeral en Galicia, por desgracia, pero o noso Concello sigue medrando e de seguir este paso e non haber nada que impida que sexa así, pois podemos estar na próxima década ou algo máis en 40.000 habitantes. Que xa anunciou aquí, en menos de 10 anos, ou tope de 10 anos, superar os 40.000 habitantes o Concello de Ames. Outro dos proxectos que vimos arrancar neste tempo de legislatura con Blas García, alcalde de Ames co bastón de mando, é o proxecto de humanización, un proxecto pois de importante orzamento económico que tivo ao principio deste proxecto tímidas manifestacións, tímidas protestas na rúa. En que punto está esta obra, alcalde? Pois con normalidade. Eu ademais solemos visitala habitualmente xunto co concelleiro de obras, con Gustavo Nieto, e na última vez que estivemos ali estaban pavimentando, xa acabaron de pavimentar unha zona importante e están coas beirarrúas. Xa delimitaron tamén o que vai a ser a mediana,
a mediana que vai a ter, unha mediana transitable, e ademais xa están retirando algúns dos semáforos para sustituir lóxicamente por todo novo, non? Porque aí ademais vai todo novo, luminarias, semáforos, todo se cambia. E, bueno, vai a bo ritmo, esperemos que siga así, que non haxa ninguna incidencia, nin da propia empresa, nin despois tampouco temporal, quero dicir, climatolóxica, e que podamos chegar en hora. Eu aquí dixen no seu momento que esperaba que no primeiro trimestre do próximo ano pudese estar rematada, e, bueno, todo indica polo momento que vai a ser así. Vale, primeiro trimestre de 2026 podría estar concluída o proxecto de humanización do Milladoiro. Claro, hai un tramo, se non me equivoco, que pertence ao Concello de Teo, que tamén está en obras. Isto é unha xestión propia coa alcaldesa de Teo. Sí, ten a mesma filosofía o proxecto de humanización? Sí, o proxecto é conxunto, porque quen o fai é Fomento, é o Ministerio de Infraestructuras, porque a súa carretera é unha nacional e, lóxicamente, o que decidiron foi humanizar todo ese tramo dende a rotonda que hai de entrada en Milladoiro, pero pola parte de Teo, ata o final da rotonda de Milladoiro, no tramo de Santiago xa, non? E é o que se está traballando e se está actuando. A alcaldesa de Teo no seu momento manifestou o seu rexeitamento, porque era bueno, esa idea que estaba deixando o Partido Popular e a Xunta en riba da mesa decían que lle iba a perxudicar o que é o propio Xunta de Galicia polo desvío de tráfico que se produce nas Galanas, pero, bueno, eu polo que coñezo e polo que sei que a alcaldesa de Teo polo momento non está poñendo ningún obstáculo a esta obra que se está facendo, o cal é lóxico e normal, porque ao final o que vai a beneficiar tamén é a todo ese entorno que está en Teo, e solventando os problemas que podan ter as industrias e os talleres que hai ali, vai a quedar ben. Bueno, xa que estamos falando de estradas e de mobilidade, ao fin e ao cabo, o Concello de Ames xunto co de Padrón, Dodro, Rianxo, Boiro, A Pobra e Ribeira, de momento son estes os concellos, se facía unha invitación ao resto de concellos que quixeran formar parte dos concellos que loitan pola gratuidade da AP9. Entre eles, o impulsor, un deles, é o Concello de Ames. Houbo intentos de que Santiago e outros concellos estiveran dentro, fixeran máis presión, pero ao final non foi posible. E tamén hai un punto da Comisión Europea que avala esas peticións que están facendo estes concellos. En que punto estamos tamén coa gratuidade da AP9, que parece unha quimera, unha utopía? Pode ser realidade algún día, alcalde? Vai a ser realidade. Vai a ser. Ten que ser realidade, non? Non está ben que os galegos e as galegas teñamos que asumir esta incapacidade, este mal xesto do goberno de José María Aznar no seu momento, non? No que decideu premiar a concesionaria con moitos máis anos. E iso estamos pagando os galegos e as galegas. Que nos unamos os concellos que decías antes, os do Barbanza e o Concello de Ames, Padrón e Dodro, non é algo porque sí, non? Se é certo que esta solicitude nace do Concello de Ames no seu momento, respaldada tamén despois, posteriormente, polo Concello de Padrón e o Concello de Dodro, e despois os que se unen os concellos de Barbanza. Que nos une? Pois nos une que temos un peaxe que nos afecta a todos dunha maneira ou doutra, non? Que é o peaxe da autoestrada en Padrón. Nos solicitábamos isto inicialmente porque, ademais, como se estaban facendo as obras de humanización, considerábamos que esta liberalización desta peaxe a nos beneficiaba porque nos quitaría vehículos que cruzasen polo Milladoiro. E igual pensan o resto dos alcaldes dos outros concellos, non? O Barbanza, sin duda, que non existe esta peaxe en Padrón, tamén lle beneficia para desenvolverse económicamente, sobre todo, e para axudar aos seus veciños. Pero, bueno, nós o decíamos estes días e agora, bueno, o goberno do Estado ten que tomar unha decisión nestes 2 meses e a decisión é clara. Ou estar do lado da cidadanía dos galegos e das galegas, ou estar do lado de Audasa e seguir bueno, litigando con Europa, non? Eu creo que a decisión neste caso é clara, máis cando todos os datos que temos nos din que no tempo que vai a durar bueno, a xestión por parte da Audasa vai a superar os 3.000 millóns de euros que terá que pagar o goberno do Estado a Audasa por estas bonificacións.
pois eu creo que é mellor xa recuperar a hora e que sexamos os galegos e as galegas os que podamos disfrutar en plenitude desta autoestrada. Unha vez que se fixo a presentación en sociedade desta, non plataforma, pero unión de concellos, pola gratuidade da P9, fixose unha convocatoria aberta a que outros concellos se adheriran. Que pasou con Santiago de Compostela? Porque Goretti San Martín fixo ela un reclamo a estes concellos para que pasaran polo seu despacho para, ao final non cuaxou. Teo, Oroso, tamén serían outros concellos que poderían estar implicados. Xa está un grupo pechado, siga vendo esa intención de adherir a máis concellos. Por que non dan un paso adiante? A ver, nós en principio temos claro de que isto non se debe de politizar, non debemos de politizarlo todo, e a liberalización da AP9 non se debe de politizar, porque ao final acaba perxudicando que non sea gratuita tanto a votantes do Partido Popular como a votantes do Partido Socialista como a votantes do BNG, como a xente que non vota, acaba perxudicándonos a todos. Co cal tiñamos claro desde o principio que non debía de ser unha plataforma pechada a ninguén, ningún grupo pechado a ninguén. E máis, ao final, estamos representados aí partidos, o sea, gobernos do Partido Socialista, gobernos das Mareas que foron no seu momento, gobernos do BNG, e incluso posteriormente se uneu o alcalde do Partido Popular de Valga, que acordaron en pleno apoiar as nosas reivindicacións. Por que Santiago non o fixo? Pois porque non quixo facelo. Santiago, se amosase inicialmente esa intención de apoiar as nosas reivindicacións, pois estaría dentro igual que calquer outro concello. Santiago, bueno, pois eu me imagino que, polo que dicía, por isto de politizalo todo, pois, bueno, o BNG seguramente decideu facer a súa propia plataforma, porque ademais eles consideran que son os que levan defendendo ou incluso pactando co goberno do Estado esta liberalización, e consideraron que fosse así. Unha cuestión de medallas, vamos. Sí, nós non queremos poñernos ninguna medalla, a única medalla que queremos poñernos é poñerlle a todos os galegos que podan viaxar de maneira gratuita pola AP9. Ao final, nós o que tamén falamos foi coa FEGAN, e sempre defendemos tamén que fose a FEGAN, a Federación Galega de Municipios e Provincias, a que xestionase este tema directamente, fose a que nos xuntase a todos os concellos, e desde aí, desde a FEGAN, pois fixésemos presión diante do Ministerio para que esta liberalización se produza. Agora, hai argumentos que avalan a nosa solicitude, polo cal creo que é aínda moito máis doado que todos estemos unidos e lle traslademos ao Goberno do Estado, ao Ministro de Infraestructuras, este é o que pensamos en Galicia, e queremos ser iguais que outras comunidades autónomas onde sí houbo autoestradas que se rescataron ou que se liberalizaron. Pois olla cheque ese momento que o vexamos. Outros apuntos apunte que podemos tratar, aínda que non ten nada que ver, esa medalla que entrega o Concello, o marxe pois sempre por estas datas e demais, que o ano pasado penso foi a Borja Golán, o deportista Borja Golán, se non lembro mal que estivemos por ali, e que se vai celebrar o 23 de xullo, e que xa é o anticipo dunha xornada de festas que afortunadamente estamos agardando a que cheguen as festas en Ames, xa que as de Santiago veñen bastante descafeinadas, e do 1 ao 10 de agosto. Son dous actos que xa temos agora, xa por diante. Sí, esta mesma semana facemos a entrega ao rector, a Antonio López, da medalla do Concello, e a facemos entrega porque é un veciño ilustre do noso Concello, un veciño que leva vivindo en Ames desde o ano 91, e que ademais a min me consta, porque teño coincidido con ele en moitos actos como alcalde ou incluso cando fun diputado provincial como deputado provincial, e sempre que pode e ten ocasión, pois fala con orgullo de Ames, da Mariña de Lugo, que é de onde é tamén, sempre, pero do Concello de Ames tamén fala sempre con orgullo, non? Entonces, bueno, este é un acordo que ademais tomamos en xunta de portavoces, e aí foi onde xurdiu a proposta e onde acordamos por unanimidade ademais que sexa así.
e encantados de que Antonio, que ademais vive ao lado do Pazo da Peregrina, onde se fai o acto, pois que sexa homenaxeado polo Concello de Ames. Bueno, nos metemos xa nas festas, unha presentación, como digo, que unha programación sempre que se fala de festas, pues un pensa en orquestras, pensa en programación para todos os públicos, pero hai distintos eventos dentro do propio evento principal, que son as festas en sí mesmo, e que vai todo de corrido. Empezamos no Milladoiro e rematamos en Bertamirás os 10 primeiros días de agosto. Sí, este ano coincide que empezan o día 1. O día 1 empezamos co Millarrock, que xa é un festival consolidado dentro do panorama musical galego, sempre ademais co mesmo criterio que son grupos de rock en galego e tamén despois grupos onde haxa presencia femenina, non? E este ano lle damos unha volta importante ao Millarrock, que é que o facemos, ademais, accesible para aquelas persoas que teñen algún tipo de discapacidade, porque vamos a montarlle un escenario, unha tarima ao lado do escenario para que podan velo a un nivel elevado, pero tamén vamos a ter mochilas vibratorias para aquelas persoas xordas que queiran achegarse e que queiran, bueno, pois tamén poder disfrutar da música. E algo que para min é o máis importante e que puxemos en marcha o ano pasado xa, que é o poder disfrutar e contactar do que é da música e da música da rock, pois dos máis pequenos, que empecen a sentir, a vivir, a tocar os instrumentos e coa Escola do Rock, non? Ca Casa do Rock estarán ademais ali pola tarde, faremos unha merenda familiar e poderán entrar aqueles que queiran pois en contacto coa música. E despois temos o desenvolvemento de todas as festas, 5 días en Milladoiro, 5 días en Bertamiráns, eu creo que coa presenza das mellores orquestas que hai en Galicia, ou algunhas das mellores, non? Satélites, Panorama, Olympus, Cinema, o Grupo América, o Grupo Asia, clásicas como é a Compostela, Charleston Big Band, Metrópolis e, bueno, despois tamén complementando esas actividades con distintos días, non? Pois teremos 2 días infantís, un en Milladoiro e outro en Bertamiráns, o martes en Milladoiro e o sábado en Bertamiráns, pero ademais teremos a Mondra, que vai a unha das grandes atraccións, sempre temos unha actuación deste tipo, o ano pasado estuvo Guadi Galego, este ano vai estar Mondra o venres en Bertamiráns, e tamén despois a Comisión de Festas da Peregrina, neste caso, fai o Ameneiral, a feira urbana, a festa urbana, a romería urbana do Ameneiral, onde ademais teremos infinidade de actuacións, estará o Amesán, Luís Fercán, Monolius Dove, bueno, varios grupos tocando, e, bueno, a min quizá este ano que máis me atrae, o que máis me gusta, é unha novidade que temos, que é o Festival Emerxente, que esperemos que teña moita duración no tempo, que é un espazo donde vamos a dedicarlle o día que ven a Panorama, pero antes, ás 8 da tarde, no Ameneiral tamén, donde rapaces e rapazas de Ames ou da contorna que fan música nas súas casas ou que fan así algún tipo de producción. Amateur. Sí, pois darlle a posibilidade de darlle un espazo donde podan tocar, donde podan amosar o que fan, ata agora moitos deles o fan en Instagram, pero que podan facer... Un escenario físico. Vamos a aproveitar o escenario que vamos a ter para Mondra e para o Ameneiral, tamén para eles, que teñan un escenario de calidade e que teñan tamén un son de calidade, con iluminación, e que podan facer aí a súa primeiro directo, a súa primeira actuación musical. Bueno. E temos ademais, bueno, MRT, que é un rapaz de Milladoiro, é música urbana, todos os que fan son música urbana, Comojo, que é a gran atracción, o máis coñecido deles, está Lepallitz, que son un rapaz de Milladoiro, perdón, de Bertamiráns, e un rapaz de Brión tamén, que están sacando estes días cancións nas redes e poderemos escoitala, e Elena Pazos. Bueno, pois unha poboación cando están festas ten que notarse que están festas, en este caso Ames,
Vaise notar que están festas do día 1 ao día 10. Invirte moito orzamento nestas festas o Concello de Ames? Facemos un tema conxunto entre as asociacións de festas, de festexos, as comisións e o Concello. O Concello este ano fixemos unha variación, porque isto empezamos facendo xa fai 4 anos, quedaban uns días no medio sempre que non había, porque o primeiro fin de semana de agosto é a festa de Milladoiro e o segundo é a de Bertamiráns. Entonces facían 3 días cada un e quedaban aí uns días no medio que fomos cando decidimos encargarnos nós e xuntar, facer o Ames en festas. E este ano, hasta agora, só nos encargábamos dos grupos deses días, pero este ano vamos a contratar a contratación de todos os grupos e de toda, bueno, todo o que ven vinculado con eles o fai o Concello, e despois eles tamén, co seu orzamento, tamén fan algunhas das actividades, non? E despois nos sentaremos ao final tamén e veremos en canto cal é o orzamento total e como faremos para organizarnos. A verdade, teño que dicir e poñer de manifesto o gran traballo que fan as comisións de festas, porque, bueno, non só nas festas do verán, sino tamén as que fan, as de Milladoiro e Bertamirán, sino tamén as que fan no rural. É un traballo que ás veces non chegamos a valorar todo o importante que é para a cultura e para a tradición do noso país, o traballo tan importante e tan grande que fan as comisións de festas e de maneira desinteresada, ademais. Sen dúbida, sen dúbida. Vostede que se dedica, é alcalde, pero dedicábase á produción desto sabe un pouco, non? Bueno, produción de outro tipo. De outro tipo? Sí, eu facía produción de eventos políticos, sobre todo. Sí? Sí. Bueno, algo de festa tamén hai, non? Ten que ver coa produción, sin dúda. Ten que ver coa produción, sí. Bueno, e xa por último, que onte, non, foi un titular do diario ABC, onde unha vez máis, isto non é novo, pero que levado á política nacional, vostede pertence ao Partido Socialista, o PSG-PSOE, e aquí xa o dixo en moitos medios, onte no ABC, onte ou antonte no ABC, onte, que debería haber eleccións no goberno central e que Pedro Sánchez debería ser o candidato. Ese foi o matiz que quere deixar. Segue con esa defensa, vostede socialista, pero entende que o mellor que pode ocurrir agora mesmo, entendo que os españois e tamén o partido, serían unhas eleccións anticipadas xa con Pedro Sánchez poñéndose como candidato para que os españois valoren. Que non é que sexa solo socialista, que o son, fai 40 anos casi que son socialista militante, senón que ademais podo definirme como pedrista, se esa definición encaixa, non? Como tal, porque eu coñezo... Bueno, dice sanchista, ou sanchista, bueno, pero bueno, pedrista, sí, máis confianza ten vostede. Por eso, como teño confianza con el, voume definir pedrista, porque coñezo a Pedro fai 20 anos agora mesmo, dicía outro día, eu comentaba a persoa que me facía a entrevista no ABC, eu conocín a Pedro Sánchez no ano 2005, na campaña de autonómicas de Galicia, onde Touriño acabou como presidente da Xunta, e desde aquela aquí, bueno, aquí agora menos, pero desde aquela, sempre tivemos unha boa relación. E eu axudei, ademais, a entrar en Galicia cando decideu dar o paso de ser secretario xeral, o axudei, estuve en Ames antes que en ningún lado facendo unhas xornadas, visitando Ames, volveu en máis ocasións, en bastantes máis, e tiven bastante contacto con ela. Ora é certo que temos menos contacto porque, bueno, a situación é distinta, tanto a del como a miña, non? Sobre todo a del. Non quero eu poñer ao seu nivel, non? Co cal eu son un defensor de Pedro Sánchez. E máis, eu creo que Pedro Sánchez, se hai unhas eleccións durante este ano 2025, posiblemente volva a ser presidente do goberno. Porque decía Zapatero fai uns días, non? Pedro Sánchez, antes de que nacera, xa o Partido Popular lle estaba pedindo a dimisión. Pedro Sánchez foi o presidente máis atacado pola dereita deste país e pola ultradereita, incluso por algúns sectores da esquerda en algún momento. Se puxo en duda todo del. Xa antes de ser candidato e antes de ser presidente xa se cuestionou que se formaba parte dun Consello de Administración dunha caixa,
moitísimas cousas. Se chegaron a cruzar límites con Pedro Sánchez que nunca se cruzaron con ningún outro presidente, que foi poñer en duda a súa familia, a súa muller, a seu irmán, sin que haxa todavía nada, sin que haxa unha sentencia que diga nada. Ahora se está poñendo en dúbida a seu sogro, que está falecido, con algo que ademais hai sentencias donde din que non había nada deso do que se lle acusa ao sogro de que tiña prostíbulos e todo eso. Desde o primer momento, desde o minuto 1, se cuestionou a Pedro Sánchez sempre. Pero hai unha cousa importante, que Pedro Sánchez sempre segueu a súa liña, e esa idea e ese proxecto que tiña de Estado o segueu desenvolvendo. E iso rematou, ou estamos agora mesmo nunha situación onde temos o paro máis baixo dos últimos anos de España, cun 10% de paro. Hai máis cotizantes á Seguridade Social que nunca. Superamos a Japón en PIB. Somos o 5º país do mundo. E España é o motor de Europa, o motor económico de Europa. Sin contar xa todos os avances sociais que se produciron. Pero deso, usted escoita a alguén falar deso? Alguén fala desto neste país? Algo que seguramente noutros momentos sería portada de todos os xornais e de todos os informativos, sale en algún lado eso? Non. O único que sale é a corrupción. Cerdán, Ábalos, etcétera. Que estou totalmente de acordo de que salga, totalmente. E a corrupción hai que eliminala de raíz. Non hai nada mellor, eu digo sempre que a mellor herencia que se lle pode deixar a un fillo ou a unha filla é a honradez. Sobre todo aqueles que estamos en política. Eu creo que non hai un socialista ou unha socialista que non sinta vergoña de todo o que pasou. E Pedro Sánchez hai que reconocer que cometeu un error. Cometeu un error moi grave, que é confiar naquelas persoas que non podía confiar. Os 2 últimos secretarios de organización do Partido Socialista, nomeados pola dirección, pero propostos por Pedro Sánchez, son 2 corruptos. Un deles na cárcel, outro non sabemos aínda por que non entrou. Por iso eu que defendo é que deixemos de falar desto e falemos das cousas de verdade tamén, das cousas que ao final nos acaban interesando a todos. Isto tamén nos interesa e nos preocupa, pero por iso eu pido que a xente opine, que a xente decida. Levamos neste ano 2025, eu convocaría eleccións e pido que se convoquen eleccións para que a xente decida o que queira e que Pedro Sánchez e o Goberno do Estado teña tempo para demostrar e para defender unha xestión excelente, tanto a nivel económico como a nivel social. E que deixemos atrás todo este barullo, porque é imposible hoxe en día, chegar a ningún tipo de acordo no Congreso dos Deputados e das Deputadas. Imposible, porque non hai orzamentos, porque cada un busca o seu interés. O Partido Popular non vai a volver a votar a favor de nada que propoña o Partido Socialista. Estamos vendo como na política local custa moito que o PSDG-PSOE goberne co BNG. A nivel estatal, o PSOE está gobernando cos nacionalistas. Está pasando máis factura a isto? Se cadra que Cerdán, Ábalos, ter que, non sei se a palabra é aturar, pero a Junts, a Esquerra, a Bildu, que 6, 7, 8 diputados ordenen e manden. Bueno, eu discrepo que ordenen e manden. Defenden o seu. Non esquezamos que esta situación política que temos porque decidiron así os cidadáns. Fomos a unhas eleccións e a cidadanía votou e decidiu que fose así. Pero xa decidira antes tamén, nas eleccións anteriores, que era así. E seguramente nas seguintes vai a volver a decidir que volva a ser así. Porque, ao final, temos un mensaxe que non acaba de chegar a toda a cidadanía, que é que os diputados do Partido Socialistas que se escollen en Galicia, ou se escollen en Cataluña, ou se escollen en Extremadura, ou se escollen en Euskadi ou en Navarra, son igual de navarros, de vascos, de cataláns, que os de Esquerra, Bildu, que todos estes. O mellor é que corremos temos o problema de que, por exemplo, en Galicia, pensan que os nosos diputados do Partido Socialista non defenden igual a Galicia. O mellor, porque non temos un proxecto propio tampouco que defendamos como noso, como galego, non?
A situación que hai é que elixiu a cidadanía, a que votou. Entonces temos que respetala. E non queda outra opción máis que votar, que acordar, chegar a acordos. A política é chegar a acordos. O malo desto é que ás veces os acordos só podes chegar cunha parte e non con todas. Eu entendería moi ben, e defendo ademais, que nos sacudamos ese estigma que temos de que o Partido Socialista e o Partido Popular non podemos chegar a acordos. En acordos importantes. Eu xa non falo de gobernar, pero sí de poder chegar a acordos donde aqueles temas que son realmente importantes podamos negocialos e podamos votalos conxuntamente. Chegará ese momento? Eu agora mesmo é difícil, pero eu defendo que sí, ten que ser. Eu non é por poñer, eu vou poñer un exemplo. Bueno, si xerminou en Brión, a ver se de Brión copian no Congreso dos Diputados. Pero é que en Ames, xa no mandato anterior, nós tiñamos maioría absoluta, non necesitábamos pactar con ninguén. Eu non necesitaba pactar con ninguén para sacar cousas adiante, porque tiñamos un goberno de 13 onde Podemos, BNG e Partido Socialista podía sacar cousas adiante. Pero nós sentámonos a falar. Eu senteime a falar moitas veces co Partido Popular para temas que eran importantes para Ames e para os veciños de Ames, e o Partido Popular votou a favor deses temas e sacámonos por unanimidade. Eu defendo esa política. Ten máis compresión a día de hoxe co Partido Popular que con outras forzas? A día de hoxe, gobernando como alcalde, cando se senta a falar co... Eu teño un bo entendemento co Partido Popular de Ames. Teño un bo entendemento porque sacamos cousas adiante. Os partidos tamén o fan as persoas, O que non debemos de ser, é hooligans de ninguén. Isto non é un partido de fútbol Madrid e Barcelona e eu se son do Madrid e non quero que o Barça gane nada. Non, isto non é así. A política non é así. Na política estamos facendo cousas moito máis importantes. Gobernar para cambiar a vida das persoas. Entonces, o que temos é que chegar a acordos. Chegar a acordos, eso é o que nos queda, pero estamos facendo en algúns concellos e eso se ten que trasladar ao Parlamento de Galicia e se ten que trasladar ao Congreso dos Deputados. É bo que diga que se leva ben co Partido Popular, que é fácil, máis fácil dialogar co Partido Popular que quizáis co BNG. Bueno, en certos momentos sí, porque, bueno, o BNG tamén en Ames está facendo oposición desde o odio e desde o rencor por non formar parte do goberno. Eu non dudo que hai concelleiros e concelleiras do BNG que son, bueno, buscan o mellor para os seus concellos, non o poño en duda. Nin poño en duda que en Ames seguramente hai concelleiros e concelleiras que buscan o mellor para os veciños de Ames. Agora mesmo hai outros que seguramente pesan máis, que o que buscan é, eso, como lle decía, facer oposición desde o rencor, por non formar parte do goberno. Entonces eso fai que non cheguemos a tantos acordos como deberíamos de chegar. O de ver algo como en Brión, de asinar algo concreto de estabilidade para o que resta de legislatura entre o PSOE e o PP, podería darse a situación de asinao, de firmar, de algo concreto, ou non? Vaise partido a partido, pleno a pleno? Nós agora mesmo non temos esa situación, non a vamos a ter durante o mandato, pero eu defendo ao meu compañeiro de Brión e entendo o que fixo. Entendo o que fixo, porque ao final o que se debe é para os seus veciños e veciñas, para as persoas que o apoyaron. Entonces o que ten que gobernar, se é moi difícil sacar cousas adiante que non podes porque non tes apoio, bueno, de quen deberías telo, eu creo que o mellor é acordar con outros. Ao final a política é acordo, consenso, diálogo. Si pola outra parte o pode haber, sea o Partido Popular, sea o BNG, sea calquer partido independente, por que non o vamos a ter? Eu en Ames non o consideramos necesario agora mesmo, nin vai a velo, porque temos unha boa relación e nós, ademais, cando nos sentamos con todas as forzas, a maneira de xeito individual, lóxicamente, pero vamos a facer, mire, nós en Ames temos ideas e temos principios, o que non temos son complexos. Pois queda dito. Podíamos estar falando de moitos asuntos, pero estes son os principais temas que se están a falar de Ames, entre as festas, proxecto de humanización, un balance que fai positivo tamén, con moitas ideas pioneiras nesta metade da legislatura. Vémonos nas festas do Milladoiro e despois nos veremos nas festas de Bertamiráns tamén, para que temos ganas, en Santiago temos ganas de festas. Entón, pois, teremos que esperar ado día 1 para vivir así as festas con potencia. Podemos
podemos vir ás festas de Santiago, Algo sin hai, ningún problema. algo hai. Se me deixas rematar Sí. cunha pequena brincadeira. Falabas ao principio que falaches cun dos Sí. de Fórmula Quinta, Señor non? Paco Pastor. Que ademais, bueno, xa que falamos de festas, e estou eu aquí, foron un dos seus grandes temas, cal foi? En la fiesta de Blas. Correcto. Pues mira que a busco por aquí e rematamos con esta canción. Graciñas, alcalde. Gracias a vos, como sempre. Vémonos nas festas de Ames. Gracias.